Buenos días a todos e todas, compañeiros e compañeiras de Galiza Nova. Penso que algo xa sabedes da importancia que ten a mocidade pois para o BNG, non? É dicir, o Bloque non só conta con organización xuvenil como Galiza Nova para organizar a mocidade, é dicir, ten a Galiza Nova precisamente para facer os programas electorais do BNG para todas aquelas cuestións que lles afectan, e tamén ten a Galiza Nova para aportar xente como a nós, xente nova, nas candidaturas, tanto para que temos nos distintos eventos electorais, non? Como vedes, para o BNG, a mocidade conta, e conta moito. Por que? Por que conta moito? Porque o BNG é consciente de que a mocidade é a pedra angular para o futuro deste país, non? Nós somos os que estamos en idade de traballar para poder levantar o noso país, Galiza. Mas a situación na que nos atopamos, pois, desde logo, non é totalmente favorable, non? Ao contrario, desfavorable, porque nós estamos pagando, é dicir, as consecuencias dunha crise que non foi provocada por nós. Non foi provocada por nós, foi provocada polos sectores financieros, pola banca, e todo gracias ao apoio do Partido Popular e do Partido Socialista, que foron a pé xuntillas facendo a política e a estrategia que foi marcada pola señora Merkel e máis polo señor Sarkozy. E na mentres, pois os mozos e as mozas de Galiza, pois estamos e seguimos en traballo. E volvendo de novo, pois a exercer de emigrantes e a non ter ninguna oportunidade pois na terra que nos veu pois nacer. Ben, e todo isto, pois, debido ás políticas neoliberais que se fraguan a línea, non sei, da Unión Europea e que están respaldadas hoxe, pois, polo Partido Socialista e polo Partido Popular. Políticas que levan anos e anos, pois, acabando, é dicir, con a nosa economía productiva, no agro, na pesca, na industria e nos sectores e servizos como pode ser a sanidade e a educación. Visto isto, pois, o BNG o que fai é pois apostar pola intervención precisamente pública na economía para sentar as bases dun cambio estrutural, non? Un cambio que faga poder desenvolver pois unha economía baseada na reactivación dos sectores productivos que son básicos para Galiza, para quitar tamén as taras que impiden precisamente levar a cabo esa produción. E non hai máis que ver, é dicir, pasearnos por Ferrolterra e ver a maquinaria de Navantia paralizada ou, como vedes, os incendios hoxe en día, pois asediando estes días pois o monte que temos e o seu estado no que se topa hoxe en día. Ben, o BNG o que quere pois tamén é fortalecer os servizos públicos, os servizos sociais como medida para corregir as desigualdades que están a provocar esta crise. Como vedes, os ricos cada vez son máis ricos e os pobres cada vez son máis pobres. Nos defendemos tamén o acceso de todas as persoas a unha sanidade e unha educación pública e de calidade. E tamén queremos ofrecerlle uns servicios sociais aos nosos maiores para poder garantizar o seu benestar. Isto supón, ademais, pois a creación de emprego, de calidade, tan necesitado hoxe en día entre a mocidade. En definitiva, en Galiza, pois temos recursos suficientes para o traballo, para crear traballo e recuperarnos desta crise. Temos a forza da xente nova, é dicir, para levantar a economía deste país. O único que nos fai falta é levar adiante as medidas que nos propoñemos, que son as mellores para Galiza. E para iso necesitamos pois o apoio de toda a xente moza, o apoio nestas eleccións, porque canto máis deputados e deputadas, máis senadores e máis senadoras teñamos en Madrid, máis presenza terá Galiza nas políticas do Estado. Adiante co BNG, adiante con Galiza Nova. Aplausos.